Carlos Míster, antes de nada, parabéns polo empate, sobre todo parabéns nunha semana moi exixente para o equipo, onde de 9 puntos posibles conseguironse 7, algo que era moi importante para estar enganchados ao playoff, que ao final agora é polo que está loitando o equipo, sobre todo, visto que cos resultados obtidos, hoxe a nosa afición respondeu, o campo tuvo moi boa entrada nun día soleado, pero onde o equipo non pudo pasar dun 0-0, sempre positivo ter dúas porterías seguidas a 0. Que nos contas deste encontro? Boas tardes. Bueno, un encontro parecido ao do ano pasado, un equipo 5-4-1, replegado, esperando un erro, sin darche opcións a nada, a eles intentaban non equivocarse con balón, intentaban estar replegados, xuntiños, aproveitar que algún erro, que de feito na primeira metade tivemos foi unha ocasión moi clara deles. Unha mágoa non haber xenerado máis ocasións de gol, creo que xeneramos 5 ou 6 moi claras, a de Gerard, que cantou todo o mundo, a de Padín ten dúas na primeira metade tamén moi claras, esta última de Edu e Pedrosa, que quedan aí 2 para 1, bueno, os pases un pouco longos, faltou unha frescura. Esa é a realidade. Xa o sabíamos, levábamos cunha carga moi alta, o partido de Villalba, campo de herba grande, moi exixente, bueno, intentamos rotar, tiñamos medo a lesións, houve lesións de Dani, bueno, non saliu as cousas como creíamos. Xa falando da nota positiva do encontro, é o que destacaba, eses 7 puntos de 9 que eran importantísimos para estar enganchados na parte alta da clasificación. Que nos destacas hoxe, sobre todo a nivel positivo? A entrada, a afición respondeu, houve moitísima xente nun día que ao final ás 6 da tarde, pola hora que era, ainda se podía disfrutar por aí. Sí, bueno, xa o ano pasado contra Noia houve moita xente, porque tamén veñen de alá, e nosa afición sempre responde, sempre está aí, se añades que deles veñen 100 personas, 150, bueno, o campo está a reventar. Bueno, darles gracias, que temos aínda moitos partidos na casa, bueno, un soño facer 2 anos consecutivos playoff, nunca se fixo, e vamos a loitar hasta o final todos xuntos para intentar acadalo. Siguiente encontro, Viaxes a Coruña, enfrontámonos ao Arteixo, un equipo que este ano está moi ben na Liga, con un plantel moi serio, e que está loitando tamén por entrar nos playoffs. Que nos destacas dese encontro? Bueno, un encontro moi difícil, volvemos a ter unha semana de 3 partidos, despois xogamos co Lugo B, coa Rosa na casa, bueno, unha carga elevada de minutos, somos unha plantilla curta, pero bueno, confiamos en todos, xa demostramos hoxe, estamos, a pena foi esa lesión de Dani e agora de Ale tamén, bueno, son 2 xogadores menos, éramos 19, agora somos 17, temos que cuidarnos, estamos a falar, a descansar ben, a estas 2-3 semanas que veñen tan cargada de partidos temos que intentar, aparte de sacar os resultados adiante, que é o máis importante, pois intentar que físicamente non salir con moitas lesións, porque eso nos mataría. Falar xa, destacar do tema do encontro pasado contra o Racing Villalbés, un encontro moi serio de equipo onde fixo un auténtico partidazo, pode optar ao resultado, pero a nota negativa dese encontro, como acabas de mencionar, foi a triste noticia da lesión de Ale. Que nos pode falar a día de hoxe? Como se atopa? Pa canto tempo ten de baixa? Bueno, por unha parte estamos contentos de que non fora nada, porque o susto foi moi grande. Temeste o peor cando pasa algo así, as 2 persoas inconscientes, certo que ao principio cando pasaron 5 minutos parecía que Ali estaba ben, pero que lle doía algo máis a mandíbula, o xogador do Villalbés estaba, bueno, un pouco groggy, por esa parte, bueno, seguramente o perdamos para toda a tempada, pero o importante aquí é a salud, menos mal que salvou o tema da córnea, que foi peligroso, bueno, aquí o importantísimo é a salud de Ale, está ben, vai se recuperar, levarálle 2 meses, 3 meses, pero vai estar ben, entonces, bueno, eso é a parte positiva. A negativa é que só temos un porteiro, bueno, hai que mirar porque non podemos estar con un porteiro. Moitas gracias. A ti.